Ola a todas e todos, hoxe imos falar dos monxes de San Xoán da Cova. Din as lendas que aquí houve unha lagoa que cubría todo o Val de Cira e que as augas da lagoa caían en fervenza polo salto de San Xoán. Non se sabe se foron os romanos, a raíña Lupa, os demos ou os monxes ou a evolución natural do río, pero o certo é que o salto de San Xoán abriuse. O mosteiro de San Xoán da Cova foi fundado no século IX e mantívose en pé durante 700 anos ata que no 1571 unha riada o destrúe. Se cree que estaría á dereita desa casiña blanca que vemos baixando pola ladeira e que os piares do ponte sepultaron os seus restos, por eso non coñecemos nada de como era a súa arquitectura. E os monxes de San Xoán da Cova van fundar o mosteiro in Caverna Montis, é dicir, na cova da montaña. E como non conservamos a cova, escollín o túnel, que é o máis parecido que temos por aquí a unha cova. Antigamente as covas eran lugares cheos de seres misteriosos, de tesouros, de mouros e de morte. Pero isto vai cambiar a partir do século V, no que os monxes ermitaños van buscar as covas para esconderse, para illarse do mundo e da vida cotidiana e estar en contacto con Deus. Por eso os monxes escollen a cova de San Xoán, porque buscaban un lugar escondido. Imaginadevos por un momento que non hai ponte, que non hai carreteira comarcal, que o único que hai é un río, natureza, un salto de 100 metros de altura e unha cova na que esconderse a orar. Na época, esta cova era visible como son hoxe as do Pico Sacro. Pensade que a cova de San Xoán e o Pico pertencen á mesma serra, polo tanto é lóxico pensar que se deran as mesmas formacións naturais. O curioso do mosteiro de San Xoán da Cova é que, aínda que foi destruído no ano 1571, sigue moi presente na memoria colectiva, co seu topónimo e un montón de lendas e contos asociados a este mosteiro e a esta cova que ninguén recorda. Imos ir camiñando un pouco cara a Gundián. Como vos decía, hai un montón de lendas e contos asociadas ao mosteiro e á cova. Todos coñecemos esa historia de que os cabalos da raíña Lupa baixaban a beber dende as covas do Pico ata San Xoán. Ou a fermosa historia de que as campás do mosteiro están soterradas debaixo da ponte no río e que siguen tocando as maitinas. As maitinas son o primeiro rezo da mañán que se facía ao mencer. Por eso nunca se escoitamos, porque estamos dormindo. Ou, bueno, agora que nos pecharon a metro xa tampouco andamos por aí a esas horas. Con tanta lenda non me olvidei do que viñemos a falar aquí, que é de pontes e camiños. Ben, os monxes de San Xoán da Cova tamén tiñan unha ponte, unha pasarela que lles permitía cruzar o río e ir visitar a súa amada Virxe do Gundián e facer uso das súas augas. Tamén naquel entón o camiño desviábase cara ao mosteiro, o que é lóxico porque era un centro relixioso. E Gundián e tamén San Miguel de Castro pertencían aos monxes de San Xoán da Cova. Por iso, a día de hoxe, Gundián, a pesar de estar á outra beira do río, pertence á provincia da Coruña. É un recordatorio deses monxes. Pronto estes monxes se convertirán en gobernadores deste territorio, pero diso xa falaremos no vídeo da vila de Ponteulla.